Ben, bos días a todos. Imos dar comezo ao pleno extraordinario do 5 de febreiro de 2025. Tiñamos un único punto do día, que era a solicitud de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de competencia municipal, o POSPLUS 2025 da Deputación da Provincial da Coruña. Informa a secretaria. A Comisión de Urbanismo, Obras e Servizos, en sesión ordinaria celebrado 31 de xaneiro de 2025, no punto de orde do día referente a solicitud de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos POSPLUS 2025, ditaminou favorablemente con 7 votos a favor dos representantes do Partido Popular, PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, ningunha abstención e ningún voto en contra, aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposta. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2025, a Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignados os exentos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2025 e con cargo á achega provincial 2024. Financiamento de gastos correntes que se devenguen no exercicio 2005, coa achega provincial 2025 por importe de 143.433,21, achega provincial 2025 para os seguintes investimentos: mellora de servizos e pavimentos en Barrosa e Salto de Abaixo por importe de 49.244,96, e coa achega provincial 2024, mellora de camiños municipais Sanxía, Teloi e Pereiro de Arriba por importe de 141.885,64, mellora de camiños municipais Igrexario por importe de 45.125,53 e aprobar os proxectos das obras e os pregos de suministracións que se relacionan nestas táboas, aprobar o plan complementario do ano 2025, no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas, que é mellora de camiños municipais Fontenova e Fonfría, por importe de 134.950,86. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POSPLUS bases e a Ubera, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegas o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autoriza a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal das Administracións Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, na que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Ben, este xa é un asunto que xa foi tratado pois na Comisión de Urbanismo da pasada semana. Neste caso, pois consideramos dende aquí que son os camiños que máis urxían ou polos cales debíase comenzar, a mellora dos servizos en Barrosa e Salto de Abaixo, que inclúe ademais en Barrosa o saneamento, a ampliación do saneamento da mesma, as melloras nos camiños municipais de Sanxá, Teloi, Pereiro de Arriba, que parte deles son continuacións de outras actuacións xa iniciadas noutros anos, e polo tanto complétase algún camiño, algún trozo do camiño que todavía estaba sen facer. E por último, un especial pola relevancia que ten a afluencia de tráfico, que é o que leva o Igrexario de Soaserra, toda vez que quedaba o último tramo sen facer, estaba aglomerado un tramo, pero quedaba o último tramo ata o aparcadoiro sen facer, e, polo tanto, para completar ese camiño, que ademais dispón dun elevado volumen de tráfico polas circunstancias de ter ali a igrexa. Non sei se alguén ten algo que manifestar. Señor Feal. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, excusar a ausencia dos compañeiros Carlos Ladra e Conchi Rodríguez polo pasamento de familiares, e dende aquí enviarlle as nosas condolencias. Bueno, como se puxo de manifesto na Comisión Informativa de Urbanismo, o Grupo Municipal Socialista está de acordo, e o noso voto vai ser favorable a este punto. Sabemos que as obras sempre son necesarias, como ben se sabe, unhas van pedindo outras.
Na comisión informativa de urbanismo interesámonos por algúns aspectos das mesmas e como apuntamos, como acaba de recalcar o señor alcalde, algunhas delas son continuación de outras que xa comenzamos na nosa legislatura e chegáronse a elas, con elas ata onde había a financiación. Pero como sabemos, o Concello de Cabanas é un concello pequeno de 30,3 kilómetros cuadrados, un censo de 3.297 habitantes, máis así non en extensión de viais, que temos como uns 100 kilómetros de viais. E para levar a cabo a actuación neles dependemos principalmente dos recursos que nos ofrecen outras administracións, o Estado, o propio Estado a través da Comisión Europea, da Xunta de Galicia e da Deputación da Coruña, e en menor medida dos nosos recursos propios. Sabemos que estas aportacións son case sempre en función do número de habitantes, polo que creemos que o Concello de Cabanas debe crecer de maneira reglada para que as familias se poidan asentar aquí e desenvolver os seus proxectos de vida. Para iso é necesario ter actualizados e de calidade os servicios, nomeadamente transporte, saúde, educación, entre outros. Sabemos que o novo gordiano de todo, e polo tanto fundamental, é ter un plan xeral de ordenación urbana en vigor, pois iso implicaría unha organización urbanística coñecida, non especulativa, e unha previsión das obras e os servicios municipais necesarios, entre outras cousas. É dicir, as obras, os servicios e as comunicacións estarían máis ordenadas. No pleno ordinario do mes pasado aprobouse unha moción a proposta do Grupo Municipal de Somos Cabanas, instando a ter un plan de obras e servicios municipais, unha folla de ruta, na que o Grupo Municipal Socialista votou a favor. Mas se poñemos o foco de atención en como queremos ver o desenrolo do noso Concello de Cabanas en todos os ámbitos, hai que pensar en tramitar o plan xeral, evitando os tacticismos políticos espurios. En este senso, como se suele dicir, o Grupo Municipal Socialista non lle dá en prendas. Todos os grupos políticos representados actualmente, e máis no pasado, tiveron e tivemos a nosa responsabilidade, mas non nos podemos escudar en esas diatribas. Debemos buscar o máximo común denominador, e como digo, o Grupo Municipal Socialista está nesa tesitura, porque a aprobación do plan xeral dependerá o desenrolo do noso Concello. Por iso aproveitamos este pleno para poñelo de manifesto e pedirlle que continue co traballo xa comenzado e nos poñamos a má obra, é dicir, as mans á obra para levar adiante este tan necesario proxecto de plan xeral para Cabanas. Moitas gracias. Señora González. Bo día a todos e a todas. Bueno, nada, a nosa posición vai a ser igual que que xa manifestamos na comisión. Está claro que todas as obras son necesarias e que estas que se van a facer, lóxicamente, tamén o son. O que sí, bueno, pues volvemos a reiterar, como acaba tamén de comentar Delfín, non? Que hai que establecer unha folla de ruta e que temos que participar todos e que temos que discutir as obras nas comisións pertinentes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Sí. Ben, bo día a todos e a todas. As nosas condolencias públicas aos compañeiros que hoxe non poden estar aquí para o pasamento de familiares. E trasladamos do noso garimo e a nosa consideración a eles. Iso deben ser as nosas primeiras palabras. Sobre o tema do plan de obras e servizos provincial da Deputación, xa tal e como manifestamos na comisión, e tamén nun pleno pasado no que se aprobou un plan de actuacións, entendemos que hai que organizar os traballos que se desenvolven no relativo que son tanto a reparación de camiños, que debe ter carácter obxectivo, como na previsión en canto a dotación de servizos básicos obrigatorios como son o saneamento, e en algún caso tamén o abastecemento de auga. Ese plan municipal é moi necesario. Nunca con anterioridade se chegou a
avanzar, é dicir, como nunca se chegou a ter un acordo unánime na corporación para que levalo a cabo. Neste caso, esta corporación acaba de aprobar en xaneiro, efectivamente, ese plan que é moi necesario e que non é excluinte con outras cuestións que se acaban de poñer na riba da mesa. Ao contrario, eu creo que temos normativa urbanística en vigor, que son as normas subsidiarias do Concello de Cabanas, que datan do ano 87, como outros moitos concellos que tamén teñen esa normativa en vigor. E iso non obstou ou non impediu que nun período tan curto como do ano 2023, do 2024 ou 2027, pois se sacase adiante un plan de saneamento de zonas urbanas no que se avanzou e no que máis se investiu en saneamento en toda a historia do Concello de Cabanas. Que contribúe á elaboración dunha normativa urbanística acorde ás necesidades do propio Concello. Perder isto de vista é un pouco descoñecer o funcionamento das institucións municipais e do seu traballo. En ese sentido, entendemos que os camiños que se nos presentan hoxe aquí, despois de facer unha revisión deses camiños individualizadamente, e a nosa consideración, por lo tanto, non é un criterio técnico, porque aquí non hai un informe técnico que nos diga son estes os que están peor, que é o que demandamos nesa moción precisamente, objetividade. Pues, entendemos que sí, efectivamente, hai camiños que, como a moitos outros, que están nunhas condicións pois pouco adecuadas para que os veciños poidan transitar por eles sen ter algún incidente ou algunha cuestión que sabemos, polos decretos que vai dictando a alcaldía, que hai pagamentos en relación a danos patrimoniais, pues, rodas, chazadas dos vehículos, é dicir, hai varias cuestións por aí que se están indemnizando polo deficiente estado dos viais municipais, non? Que ven dado, ademais, por un deficiente investimento nas legislaturas anteriores, é dicir, deficiente, quero decir que non se chegaba aos mínimos requeridos de custo, de mantemento, por quilómetro e ano. Entón, evidentemente, hai neste momento, e iso sí que temos calculado, aproximadamente 450.000 euros de déficit de mantemento. 450.000. Que con estas propostas que nos están achegando, pois cúbrense parcialmente e tampouco é que se cubran definitivamente. De feito, son moitos os camiños que están en deficientes condicións. Non só estes. E outros que estaban ben vanse deteriorando tamén. Por lo tanto, non é unha solución. Isto, evidentemente, hai que recorrer á administración provincial para afrontar todas estas obras. E todas estas obras sen un plan, sen algo obxectivo que nos ordene como temos que actuar en canto a un bo mantemento dun servizo básico como é o acceso rodado aos núcleos de poboación, que é obrigatorio por parte das entidades locais e está establecido na Lei de Bases de Réxime Local. Nos podemos facer nos planos en Google Maps moitas cousas e prever moitas cousas, pero se non temos cartos para mantelas, é como se non as tivésemos. É dicir, non podemos ter opción a que o Concello teña uns servicios dignos, non? Nese sentido, tamén lles comentamos na comisión unha incidencia moi próxima, porque está pasando na Lousada, que comentamos tamén, as obras e os proxectos fanse moi ben dende arriba, dende o despacho, pero moitas veces hai que baixar á rúa e ver o que pasa ali. Concretamente na Lousada, non temos noticias do Concello en canto a que xa se tapou prácticamente toda a gavia que estaba prevista, e as canalizacións de electricidade, fibra e todo iso agora serven un pouco de drenante de auga, de toda a auga que eles fixen notar o pasado día de comisión, o día 31 de xaneiro, estamos a 5 de febreiro, e non hai noticias. Entón, non sei que fixeron, se che pensan facer estas obras tamén, como están facendo na Lousada, eu, sinceramente, non sei o que pensa. Eu xa advertín que para fazer unha actuación e que esa actuación teña unha vida útil económicamente sostible, temos que conseguir que as obras tamén se executen de maneira eficiente e se hai algunha incidencia, neste caso, que nace auga no propio camiño, na propia zona do vial,
haberá que buscar solucións e haberá que buscar maneira de evacuar esa auga sen ter que utilizar incluso as poucas canalizacións que se van a utilizar, que non teñen nada que ver. É dicir, a min a auga coa electricidade creo que non se levan ben. Non sei, vostedes ao mellor inventan a cuadratura do círculo e atopámonos con sorpresas, non? Pero non creo que ese xa o caso. En ese sentido, por momento, nada máis. É o que temos que decir ata agora. Moitas grazas. Lóxicamente, eu creo que de toda a Corporación Municipal sumámonos as condolencias aos nosos dous concelleiros, Carlos e Concepción, transmitirmos desde aquí, pero en nome de todo o Concello de Cabanas, o noso pésame pola súa perda. Evidentemente, como xa tratamos tamén na comisión, eu estou de acordo en crear unha folla de ruta e en marcar os distintos pasos que debemos ter. De feito, así o falamos na comisión e quedamos precisamente en ter unha comisión próximamente que nos permita pois traballar nesa folla de ruta. A folla de ruta tampouco é inamovible, ao final pois a vida sempre dá sorpresas e a veces un ten que destinar cartos para unha reparación coa que fai un ano ou 2 anos ou así non se contaba, non? Temos en moi mal estado actualmente a canalización do saneamento polo camiño que baixa do Ladia Mariño para a DP 1502, temos en moi mal estado as tubaxes que están por diante do Comesano que precisamente coas tormentas tiveron diversas roturas, e esas reparacións tamén son urxentes. É dicir, non só estamos xa previndo ou pensando en futuras ampliacións de saneamento de servicios básicos a núcleos de poboación, senón que tamén temos por riba que manter e renovar algún tramo do actual saneamento, dos actuais servicios públicos que nestes momentos están moi mal. Entón, evidentemente, unha actuación que considere teña todas estas accións que debemos tomar parte dentro do consistorio municipal, dende logo que va a ser moi importante e moi necesario. En ese sentido, a nosa disposición, porque penso que estaremos todos de acordo en que o arranxo de camiños e a urxencia dos camiños que son máis importantes pois é visible. É certo que, como dicía, ou como lle dicía eu na primeira quenda o señor Pérez Sardiña, os camiños están escollidos nunha orde de urxencia, precisamente pois inténtase sempre valorar as urxencias dos que peor están, dos que máis tránsito teñen. Unha proba diso, por exemplo, podría ser o de Pedreiras, no cal pois tamén hubo algunha persoa que viu aquí a reclamar porque as súas rodas do vehículo sufrían danos de maneira habitual e constante dado o estado do camiño. Pois hoxe, precisamente nestes momentos, o camiño de Pedreiras está a ser arranxado. A nosa idea, evidentemente, é continuar a facelo noutros camiños que repercuten nun dano aos vehículos privados para que precisamente non teñamos que andar indemnizando a xente. Pola nosa parte, nada máis, teremos tamén, como xa lle digo, pronto a comisión na que abordaremos isto. Coincido co señor Feal na súa exposición. Evidentemente, ese documento é clave para poder ter un ordenamento lóxico e que propicie un crecemento que nos dé ao final máis recursos para o mantemento do Concello, así o emplazamos. Se alguén ten algo máis que decir, señor Pérez Sardiña. Sí, ben, pola nosa banda tamén, outras cuestións, claro, unha das resolucións que vimos reclamando tamén indemnización é do Camiño das Modias, que vai está por aí polo Comuíño de Cabalo, non? Tamén aí houve unha reclamación que en canto a responsabilidade matrimonial do Concello, porque ali hai baches importantes. Hai un deterioro tamén importante dese camiño, tampouco vemos aquí. É dicir, a ver, eu entendo que non damos feito, iso sí que podo entender perfectamente, porque o atraso en canto a investimento é moi importante, estamos falando de case medio millón de euros, para min é moi importante facendo as contas, segundo datos da Xunta de Galicia, datos oficiais de mantemento por kilómetro ao ano, se temos preto, como ben dicía o compañeiro Delfín, preto de 100 kilómetros de pistas,
iso son moitos cartos en canto a mantemento. Entón, aí non nos podemos despistar. E con isto, pois tampouco é que se faga máis que un amaño de bastantes viais, pero non o suficientes, ainda quedan moitos pendentes. E despois tamén queríamos comentar o tema do gasto corrente, porque no gasto corrente que se propón, que son 193.433 euros, ese gasto corrente non se explicou aquí, polo menos non temos constancia dunha explicación demorada nin na comisión, nin agora aquí no pleno, e gustaríanos que nos explicasen cales son os objetivos en canto a cubrir os gastos correntes, tanto de recollida domiciliaria de lixo, como de tamén creo que é iluminación pública, se non me equivoco. Entón, neses hai 143.000 euros aquí que van para cubrir directamente eses dous focos de, bueno, incremento. O lixo de feito vais incrementar ou incrementaron os custos de tratamento, creo, que intentan con esta proposta de gasto corrente, cal é o obxectivo, e despois tamén, en canto a iluminación pública, o mantemento da iluminación pública está tendo moitos problemas. De feito, nestes días tivemos chamadas pois de distintos puntos, é dicir, hai informaris, pois hai varias farolas, hai unha farola fundida, polo menos que nos conste, que leva varios días, en Suaserra, no Grisario tamén, un dos camiños viais que están aquí para reparar, tamén hai 4 farolas fundidas, 3 no camiño, máis a que está na igrexa, e non sei que pasa ali con 2 focos, que parece ser que hai un conflicto aí, non sei que non gustaríanos que se resolvesen esas cuestións, e bueno, están relacionadas tamén con estos correntes de mantemento, de gasto eléctrico, a ver, que están facendo con estes cartos aquí que están propoñendo? Moitas grazas. A proposta do gasto corrente, basicamente, facer o mesmo gasto corrente do ano pasado actualizado polo IPC para manter a cifra. Evidentemente, o gasto corrente, pois, como xa o dio a palabra, pois ten que ir destinado pois, a un gasto que é necesario por parte do Concello, o habitual o corrente. Neste caso, pois, especificase que na axuda a domicilio e, sobre todo, no alumeado público, porque é un gasto necesario por parte do Concello, e, polo tanto, na proposta que se lle chega á Deputación ten que ver indicado en que partida ou basicamente que gastos van a ser sufragados con este diñeiro. Non hai que olvidar que o gasto corrente ao final o que supón é unha maior achega de ingresos no Concello que a súa vez pois, acaba repercutindo nos ingresos e gastos do consistorio municipal para así obter as distintas actuacións que logo pode facerse. Non? Tanto poderían destinarse pois nalgúna obra que veña reflexado no orzamento, como podería detraerse do gasto corrente e enviala directamente aquí para facer a obra por separado. En calquera caso, pois como se sabe, nós temos algunha obra pois, que tamén queríamos sacar adiante, como podría ser, por exemplo, a do Parque do Areal. A obra do Parque do Areal foi realizada pois o proxecto en 2021-2022 aproximadamente. Ten un importante problema cos custos, xa que os custos incrementáronse moito a raíz de diversas situacións xeopolíticas internacionais e, polo tanto, hai que actualizar os precios. Unha das cuestións que tivemos co gasto corrente é precisamente pois, destinar ou intentar crear unha partida no orzamento que nos permita facer fronte a esta obra, porque senón teríamos que renunciar a ela, xa que actualmente é irrealizable esa obra cos custos que ten actualmente. Ben, pois habría dous formas de facelo. Ben, facelo a través do da Deputación mediante obras ou ben telo no gasto corrente para que logo teñamos máis ingresos no orzamento de outros lados ao precisamente financiar os gastos fixos que temos no Concello. Entón, a proposta, en calquera caso, conservadora, foi coller o gasto corrente do ano pasado e actualizalo polo IPC e leválo a cabo para seguir mantendo os servicios básicos deste Concello, que evidentemente reflíctese nestes dous servicios que vostede mencionaba, como era o alumeado público e o servicio de axuda a domicilio.
Falando de farolas, facémonos cargo, evidentemente, do estado de algunhas das farolas que tivemos últimamente. Se ben é certo que tuvemos algunha fenómeno meteorolóxico que evidentemente agravou a situación porque provocou máis incidencias das normais, tamén é certo que sumadas as que xa había, pois houbo algún retraso neste sentido. Nese sentido, o que estamos a facer é precisamente hoxe recibimos xa o primeiro borrador dos pregos da licitación do alumeado público para volver a sacar a licitación ao alumeado, para volverlo telo en vigor e para poder ter un eficiente mantemento do mesmo que recolla non só as farolas, senón tamén a posta a punto dos cadros eléctricos das mesmas, a revisión das tomas de terra, a intención, evidentemente, a sustitución por luminarias LED no máis futuro. Os pregos tamén recollen, evidentemente, o alumeado de Nadal para poder telo recollido nun contrato e non ter que facelo por separado ao finalizar cada ano, evitando desta maneira pois a situación irregular que tiñase ou que viñase producindo co alumeado público de Nadal. Vale. Procedemos á votación, por tanto. Veña, pois vamos votar. Votos a favor de aprobar a proposta do Plan de Obras e Servicios Post-Plus 2025 da Deputación da Coruña. Votos a favor unánime. Pois queda aprobado o único punto do día e coa mesma pois levantamos a sesión. Moitas gracias a todos pola súa asistencia. Sí, unha cousa nada máis, parece ser que o volume de algúns, polo menos deste micrófono, era bastante alto o outro día. Non sei se hoxe modificaron algo, creo que outro día aínda tiña algún problema, pero en calquera caso, pois suxírolles que poñan algo para aillar sonoramente o despacho da asistente social, vale, da traballadora social. Grazas.